Bueno, boa tarde. Vamos a ir comezando con este obradoiro relatorio, vale, vamos a falar de Radio na Escola, de acordo? Vamos a dar comezo porque despois sempre as compañeiras teñen tantas cousas que contarnos e tan interesantes, non? Que parece que sempre nos quedamos sen tempo, así vamos a intentar ser puntuais e así, hacia o final, se tedes algunha dúbida, suxerencia, bueno, queredes preguntar algo, pois teremos aínda un ratiño, vale? Para falar de Radio na Biblio, temos aquí a dúas compañeiras, temos a Lola Sánchez, do CPI Manuel Suárez Marquier, do Rosal, zona da Guarda, se non me equivoco. No, bueno, Rosal, do Rosal, realmente o Rosal, do es Rosal, mismo. do Rosal. De secundaria, PT, e que é a coordinadora da radio no seu centro, vale? E por outro lado temos a Cristina Meijome, do CEIP Plurilingüe de Monforte de Lemos, que é un centro LIA, un centro LIA que acaban de inaugurar este curso escolar, e ela é mestra de primaria e tamén é coordinadora da radio. Vale, ambas vannos a falar das súas experiencias na radio, cada unha desde unha perspectiva diferente, desde unha etapa diferente, e, bueno, vamos de dar xa a elas a palabra. Empezará Lola. Moi ben. Bueno, hola, boa tarde a todos e a todas. Estou hiperventilando porque pinchei unha roda. Entón, para vir aquí, acabo de chegar. Quería chegar con un pouco máis de tempo, pero bueno, finalmente aquí estou, que é o importante, verdade? Bueno, sei que é unha hora malísima, pero que comezan as vacacións de Semana Santa, pero vos agradezo moitísimo a todas e a todas que estedes aquí con nós, porque a radio é un tema moi importante nas aulas. A min, en principio, convidáronme a vir a estas xornadas para falar de inclusión na radio escolar. No noso centro falamos de radio, facemos radio, pero sempre dende un punto de vista inclusivo. Cando comenzou, bueno, nós xa facíamos radio antes, pero cando comenzou Radio na Biblio, pois quisemos facer este programa, pareceunos super interesante, pois fomos, collémolo e comezamos. Pero queríamos darlle un tinte diferente. Nós antes facíamos sempre programas, pois como se fan en moitas escolas, utilizando a radio como un recurso máis, pois para tempo de lecer, magazines, entrevistas a persoeiros que podan aparecer nas aulas, pero quisemos darlle un tinte diferente. E entón un pouco eu veño a dar hoxe, inda que temos esa parte tamén, veño a dar a perspectiva de como se pode utilizar unha radio escolar dende o programa Radio na Biblio, pero con unha perspectiva inclusiva. Eu estou nun centro que é un CPI. Ten como a compañeira de primaria, temos primaria e temos tamén secundaria. Supoño que como en moitísimos dos centros de Galicia e de toda España e de todo o mundo, hai moitísimos nenos con necesidades educativas que hai que atender. E a radio supón para nós un recurso importantísimo para poder facer esta atención á diversidade. Entón, o que vos quero explicar un pouco que nós fundamentamos pedagóxicamente, didácticamente a nosa radio dende un punto de vista inclusivo e atendendo un pouco a política de intelixencias múltiples. Todo o mundo ten cabida. A radio é magnífica para poder facer ese tipo de inclusión, porque é un recurso moi, moi atractivo. Non sei se algunha vez, supoño que algúns de vos que utilizaríais a radio para facer traballos ou tivestes algunha vez a oportunidade de estar na radio. Créase unha maxia, sí ou non? Créase como un ambiente especial. E na radio todo o mundo ten cabida. E como ten cabida todo o mundo? Pois justamente vendo o que cada un pode facer. Hai cabida para todos e para todas, por qué? Porque non só pode ir á radio o que fala moi ben, non só pode ir á radio o que investiga moi ben e fixo un guión estupendo. Pode ir á radio un neno con TEA ou unha nena con TEA que o mellor non quera falar, pero sí que manexe a radio estupendamente. Entón, todo o mundo ten unha cabida especial na radio e aí está a súa maxia. Un neno con dislexia ou unha nena con dislexia pode facer radio? Sí pode facer radio. E o pode facer moi ben e, ademais, pode ser moi motivador para él ou para ela. Entón, os obxectivos que ten unha radio escolar, a nosa ten os obxectivos que ten calquera radio escolar, de calquera centro, pero nós lle pegamos ese toque inclusivo, ese toque que é super necesario nas aulas e que moitas veces non sabemos como facer. Non sabemos como facer porque moitas aulas están masificadas, porque só somos uns, porque non hai profesorado de apoio, porque non sabemos como atender algunha diversidade que temos nas aulas,
Por exemplo, altas capacidades tamén teñen cabida. Coas altas capacidades a radio funciona estupendamente. Eu falo dende a pasión porque realmente ves o que resulta. Eu son PT, tamén son pedagoga, aparte de mestra, dende un punto de vista pedagóxico puro e duro, a radio funciona como recurso estupendamente, pero non de agora, dende vai moito tempo a xente leva utilizando radio, e se o faz sistemáticamente, se o incluyes no teu currículum, funciona. O contexto do centro e as necesidades, casi todos temos os mesmos contextos e as mesmas necesidades, con distintas circunstancias, pero a diversidade está nas aulas, e a radio é unha resposta. A ver, que non me pasa. Ose teño gafe entre a roda e isto. Non sei que fago, mal. Bueno, eu sigo falando, vale? Ahora vestí lle das e quedou tiesa, Bueno, soe pasar, Soe pasar. Que fixeches? Bueno, pois o gafe que teño eu hoxe, non pasa nada. Eu tamén son moi diversa, como podedes observar. Bueno, versatilidade na radio. Versatilidade por qué? Mirade, aquí temos un sitio na radio que non é o noso habitual, está na biblioteca. Nós temos un habitáculo que ahora cun pequeniño vídeo vos vou a ensinar como temos a radio, non? A pandemia non nos pudo parar, lóxicamente. A radio ten que ser versátil. En calquera sitio, moitas veces cando vou con algún CFR a ver se a xente se anima a pôr unha radio no seu centro, sempre me din, é que non temos sitio, é que é moi pequeno, é que non sei que. Pódese facer radio hoxe en día con calquera cousiña en un espacio moi reducido, o que hai é que animarse. A pandemia non nos parou e montamos cousiñas e facemos. Onde sexa. Radio para todos e para todas, importantísimo. E adaptarse. Sempre adaptarse ás necesidades do alumnado. Que pasou? Non sei se... Ai, non sei. Bueno, é que son un pouco hiperactiva tamén. Xa dicen que era diversa, avisei. Bueno, pois eso, adaptarse ás necesidades dos rapaces e das rapazas. Vale, non, é que eu quero facer un proxecto sobre tal e o mellor a eles non lles encaixa. Os proxectos teñen que partir deles e delas. Porque moitas veces a nosa idea de adulto é moi diferente á da dos nenos, vale? Vou cruzar os dedos. Pois non sei que fago, porque xúrote, pásalle ti, a ver se eres capaz. Bueno, eu sinto. Bueno, importantísimo, formación. Como nos formamos? Como nos formamos? Pois nos facemos, vamos, claro, isto non é chegar e encher, facemos radio e punto, hai que formarse. Nos facemos formación co profesorado. Nos vivimos e estamos nunha zona moi alonsada de núcleos centrais de Galicia, entón temos moito profesorado que cambia. Entón, todo o mundo cando entra facemos unha pequeniña formación e os que están no cole de sempre volven a facela porque se esquecen. Entón, sempre facemos unha formación co profesorado. Sempre facemos formación co alumnado. Aproveitamos moitas veces, nos temos os mércores pola tarde clase e aproveitamos que damos xantar e facemos formacións. E os maiores sempre lle ensinan aos pequenos. De tal forma que non é necesario facer un programa de radio estando cun profe diante, que o que falábamos de que todo o mundo ten cabida. Teñen que tamén eles saber resolver e facer os programas sós. Incluso despois vos falarei dunha serie de programas que facemos nos recreos. E despois formación a través da Radio na Biblia, que o programa o que te permite é ter unha formación estupenda, unha vez ao ano, que vai alguén e que te pode formar os rapaces. Entonces, estar nos programas de Radio na Biblia é importante. Bueno, que traballamos? Pois que traballamos coa radio? Traballamos todas esas cousas e máis, pero principalmente traballamos emocións. As emocións moitas veces están alonsadas dos currículos. Por qué? Porque non hai cabida, estamos todos sempre moi pendentes do que temos que dar, as competencias, chegar a estos estándares. As emocións se traballan estupendamente na radio. As dificultades de aprendizaxe se traballan. Eu como PT utilizo moitísimo a radio para facer lectura. Porque, a ver, os rapaces que teñen dificultades de lectoescritura, estar sempre lendo o mesmo, unha ficha e tal, é bastante complicado, sobre todo, por exemplo, na ESO, cando son tan maiores, traballar a lectoescritura a través da radio é
moi motivador. Con pequenas frases, un neno con dislexia xa lle escolles ti o que ten que facer, participa igual e estás traballando moitísimas competencias importantes. Intervencións específicas. Moitas veces hai unha intervención específica con algunha patoloxía concreta que unha L pode traballar na radio. Os rotacismos se poden traballar na radio, igual que diante dun espello. E resulta moi motivador. E podes pôr o espello na radio. De feito, se vos fixades na diapositiva, ao final da radio temos un espello, porque tamén traballamos radio con problemas de linguaxe na radio. Despois tamén facemos aprendizaxe da lingua. Nós temos un ruso que é moi gracioso, porque costalle moitísimo falar, pero cando vai á radio parece que se convirte noutra persoa e di moitas máis cousas que habitualmente nas aulas. Entón, a aprendizaxe da lingua, tanto da lingua galega como do castelán, é moi boa facela a través da radio. Problemas de convivencia. Un obxectivo común, traballar. Moitas veces, dentro do noso plan de convivencia, facemos alguna intervención que leve un programa de radio polo medio. Se teñen que pôr de acordo, ten que sair un produto final. Entón, funciona moitísimo e moi ben para os problemas de convivencia tamén. Apoio LGBTI. Importantísimo tamén ter un espazo onde comunicarse, onde manifestarse, onde poder facer un podcast, por exemplo, hoxe o día da visibilidade trans, pois se faz un programa con alguén que teña inquedanza sobre o tema, saen moitas cousiñas, tanto na elaboración como no produto final, que son importantes, tamén se poden utilizar para visibilizar ao colectivo LGBT. Inclusión social. Hai moita xente que se sinte excluída nun recreo, o típico que temos, tanto, sobre todo, nos últimos cursos de primaria como na ESO. Non sei que facer, onde me quedo, onde vou á radio, fago un programa, se non me apetece falar moito, pois podo aprender a como se manexa a mesa de mesturas. A inclusión social e nos patios inclusivos temos que meter a radio, porque a radio é un instrumento tamén fantástico. E despois, xa vos comentei, problemas, dificultades que parten do TEA, da dislexia, fobias sociais tamén, porque podemos traballar en grupo reducido, as altas capacidades é a panacea para as altas capacidades, porque moitas veces non teñen cabida nas aulas e é moi difícil facer esos programas de enriquecemento que nos din que fagamos. E a través da investigación, de poder facer un proxecto, de leválo á radio, se poden facer moitas cousas. E vos vou a poñer un vídeo para que vos fagades unha idea de como é a nosa radio, porque teño moi poquito tempo e sabedes que teño un rollo con unha persiana. Entón, vou a ver se despois podo recuperar a presentación. Esperemos que sí. A nosa radio, a voz da mata. Esta radio escolar foi inaugurada o 13 de xuño de 2018 pola escritora e xornalista María Solar. Vinde para ver como é. Aquí é onde gravamos os nosos programas. Esta é a zona de traballo, onde elaboramos os guións. E por último, estas son as nosas bancadas para cando hai espectadores. A voz da mata! Para min, a voz da mata é unha maneira de traballar non somente os contidos do día a día na clase, senón tamén de maneira especial un pouquiño todas esas actividades, eses proxectos, esas cosas que nacen moitas veces na aula que non sabes como darlle forma e canalízalo a través da radio. De maneira que realmente danos unha morea de posibilidades para traballar de xeito diferente e que todos e todas se sintan incluídos nese traballo e neses proxectos. Eu tamén quero engadir que grazas a Voz da Mata doulle voz a todo o meu alumnado e moitas veces sempre pensas nos nenos que teñen necesidades porque así o que fase aumentar un pouquinho a súa autoestima, como fan as cousas, como traballan, o que fan para a radio, que é moi importante e que está sempre moi ben. A radio é moi guai e cando veño me sinto moi emocionada. Cando veño a radio, gústame moito ir cos meus amigos. A radio é moi chula e serve para moitas cousas, como os podcasts e as entrevistas.
Me gusta moito a radio porque veño con meus amigos. A voz da mata! Para min o mellor da nosa radio, a Voz da Mata, é poder aproveitar o currículo e usar a radio no marco do currículo, porque deste xeito tamén podemos sacar adiante o alumnado que ten dificultades, que ás veces temos problemas para avalialo nalgúnas competencias, e a radio permite abrir un amplo marco de posibilidades que non só fagan que traballemos co alumnado de xeito extracurricular, senón tamén no marco do currículo. A radio non é un compartimento estanco. Cando se mestura con outros espazos, como pode ser o Croma, permítenos crear proxectos maravillosos, como a telexornais, videoclips, programas ou calquera outro aspecto que nos apeteza traballar con os alumnado. A mellor cousa de vir a radio é que sempre pasamos lo genial e sempre hai algunha risa. Gústanos vir a facer calquer tipo de actividades. Pasámoslo super ben con nosos compañeiros e encántanos que todos participemos por igual. Encántanos vir a... Bueno, pois esa é a nosa radio. Un pouco trouxen en vídeo para que vesades un pouquiño a estrutura, o habitáculo, porque ás veces nas fotos pois non se ven ben. Vou fatal de tempo, esperado era, pero vos quero por así as cousas máis importantes. Modo pantalla completa. Bueno, vamos a ver. Ben. Mirade, aquí vou pasalo moi rápido, vos vou a dicir así, actividades que facemos que resultan inclusivas e que se fan en moitísimas radios, pero pegándolle un toquiño, non? O que falábamos antes. Nos facemos, por exemplo, moitísimas actividades multidisciplinares, porque como isto da radio caiga en unha soa persoa, isto non funciona, e isto é así. Unha radio non pode ser unha escola, unha coordinadora, unha compañeira que se apiade dela ou un compañeiro. Non pode ser, imposible. Entón ten que haber un equipo. E non só o equipo da radio traballa coa radio. Hai que facelo moi extensivo o resto. Sempre hai quen non quere, eso xa o sabemos. Pero sempre hai, se animas, hai xente que o fai. E iso é importante. Entón, sí que podes liar o de ciencias para facer un proxecto con rapaces que teñan necesidades, convidar a un persoeiro e isto facelo cun proxecto máis gráfico. O sea, sempre as que nos funcionan moi ben son as que son multidisciplinares, vale? Despois, en relación ao currículum, traballamos moitísimo. Os rapaces utilizan moitísimo a radio para traballar a propia materia. En lingua castelá funciona moi ben, en francés funciona moi ben, es que en todo. En galego funciona moi ben, en matemáticas funciona moi ben, que despois poñeré un exemplo se me dá tempo. Intentamos sempre traer a comunidade educativa. Estás aí, Eva? Co seu pai. Eva é unha compañeira que traballa moito na radio, que traballa moito co seu alumnado, e aí temos unha entrevista que fixemos co seu pai, un proxecto de coñece o noso cole, porque ele era exalumno, era exalumna e agora está de profe no cole. Entón, collendo o centro de interés, pois moitos rapaces, como coñecen estas persoas, pois queren facer cousas e resulta moi motivador. Bueno, pasei para atrás. Despois tamén facemos, nós temos un PDI, nos traballamos tamén coa biblioteca, estamos sempre no cole, todos os proxectos son relacionados coa biblioteca e todos os anos temos un PDI. Pois todo o que se fai na radio intentamos que tamén teña relación co PDI. Datas especiais, como todo o mundo, sempre celebramos, e vía é o noso equipo de diversidade, que facemos esas xuntanzas os mércores, nos quedamos a xantar, e despois facemos radio, ou facemos actividades relacionadas cos intereses do alumnado, non? Vou moi rápido, pero facemos magazines, por exemplo, o profesorado de lingua galega utiliza moitísimo para facer, prácticamente fai un magazine cada 2-3 semanas. Moitísimos dos contidos curriculares tamén se traballan a través do magazine. Intentamos tamén relacionarnos con outras radios da contorna para facer intercambios, para falar. Despois facemos tamén concursos. Sempre que vemos unha película intentamos trasladala á radio, facer un cinefórum. Dinamización da lingua tamén, o equipo de normalización utiliza moitísimo. Despois, os clubs de cines, temos varios clubs de cines. Temos cine de adultos, que soa fatal, pero é cine normal. Sí.
Cine de adultos, temos un cine dos da ESO e temos cine dos de primaria. E sempre buscamos películas que nos dean xogo para facer despois encontros, untanzas, programas. Calquera cousa é susceptible de levar a radio. Eu que vos quero que nesta media horiña que teño, que vos quede claro que se poden facer miles de cousas, que só é cuestión de botarlle imaginación e de contar coa xente, non? Despois tamén os clubs de lectura, tanto de adultos, que se soa mellor club de lectura de adultos e de adultas, entrevistas a persoeiros, programas con público, porque dicides, bueno, claro, faz o programa, o mellor, ti faz o programa con 10 que faz co resto. Nós sempre tivemos claro que a nosa radio queríamos que tivese público para que poidera participar, e despois saen uns, entran outros. Botamos tamén moita man do profesorado de apoio para que veña con nós as grabacións. É un traballo en equipo, senón sería imposible. Despois, cando ven un escritor, a aula croma, que ora vos enseñaré un pequeno vídeo, os alumnos, tanto, sobre todo do terceiro ciclo xa de primaria e os maiores, utilizan a radio para facer os seus propios traballos. Facer unha presentación, teñen que facer, por exemplo, un traballo, os que dixeron de facer a historia do noso CPI, que era para proxecto competencial de terceiro da ESO. Fixeron o traballo na radio, facendo entrevistas a distintas persoas, montaron despois un vídeo, e ese foi o traballo que presentaron para esa asignatura no primeiro trimestre. E a radio está aí como un servizo tamén para o alumnado, para poder facer os seus propios traballos. Terapéuticas, o que xa falamos da dislexia, científicas que tamén as levamos á radio, en podcast científicos e divulgativos, recomendacións lectoras que funcionan moi ben. E agora vos vou contar así algúns proxectos interesantes que non sei xa o que me queda, ti dime. Vale, pois vos vou comentar algúns dos proxectos que sí que facemos a nivel de centro. Este resultou moi ben, cando foi o da pandemia, nos dimos conta de que a rapazada non nos veía a cara e o profesorado novo nin o coñecía. Entón, xogando coa palabra sen máscaras, fixemos unha serie de entrevistas a todo o profesorado, persoal non docente, alumnado, na que se mostraban justamente sen máscaras, dicindo cousas que lles gustaban, e utilizamos a alumnado susceptible de que necesitase abrirse dese xeito, non? Pois porque foi alumnado vulnerable dentro da pandemia. E resultou fantástico, de verdade. Foi unha das experiencias máis bonitas que tivemos no centro. E despois, con todas as persoas participantes, fixemos ese póster que o temos ali no cole, e saco a fotos en máscaras. Ademais, os sacábamos no Instagram despois de cada entrevista e a xente esperaba para verlle a cara ao de física e química. Despois dicían, non era tan guapo, non, sen máscara. Pois sí, pois tamén nos coñecemos desa maneira. Este foi un proxecto que fixemos tamén moi interesante co alumnado maior e funciona moi ben. Unha compañeira que o fixo, que agora está noutro centro, que o traballamos no noso, está facendo agora con alumnado de bacharelato e funciona moi ben. E a partir de eu teño medo de, traballando a literatura galega, tiñan que facer unha composición e na radio nos contaron de que tiñan medo e as composicións que fixeron realmente foron maravillosas. Funciona moi ben para lingua e literatura. E os proxectos de croma son alucinantes. Nos, dende vai un tempo, temos unha aula de croma e facemos montaxes. Nos que a radio é o audio do croma. Claro, non son profesionais. Estes dos mozos que están aí agora mirarán e dirán, vaya porquería, pero para nós é maravilloso, porque vos vou a poñer un exemplo para non aburriros de que fixemos, por exemplo, este Nadal, unha compañeira de Eva que o fixo con aula croma mesturado con radio. Encántalles, é moi doado, con iMovie, hai moitísimas aplicacións que se poden traballar con elas gratuitas nas que podes montar e o que se monta con croma dá un resultado moi sustancial. Poño o vídeo, vale? É moi pequeniño, Benvidos un día máis ao noso canal. Hoxe traemos un vídeo moi diferente. Un vídeo para facervos pensar sobre... Pedimos a Papá Noel. Adiante vídeo! Guau, vaya tenda de xoguetes máis chula. Bueno, eu case que ia mirar que hai por aí. Fan playback, Te quedas aquí. O audio é da radio. Temos que ollar unha revista de xoguetes. ¿Traes algo para pedirle a Papá Noel por allí?
Eu non vexo nada de xeito na nosa sección. Temos unha sección? Claro, Paula, a rosa. Non ves que os bebés teñen fondo rosa? Que teño fondo rosa non quere dicir que sea de chicas. Aos chicos tamén nos gusta o rosa e coidar aos bebés. Por suposto, tanto nenos como nenas disfrutamos con isto. Vamos ver que máis hai por aquí. Oh, eu xa sei o que quero. Un carriño da compra. Que boa idea. Xa vai sendo hora de ver máis homes polo súper. Tes toda a razón, Lola. Que pasa, Ian? Estou pensando que mellor pido unha plancha. Gustaríame planchar a roupa das miñas bonecas. Bueno, é unha idea xenial mentras non poidas Ben utilizar de tamaño, unha plancha de pero verdade. bueno. Claro, tanto nenos como nenas temos que aprender a axudar na casa. Me encanta este kit de maquillaxe, pero como na revista pon ponte guapa e parece unha chica, igual só é para nenas. Pero que dis? Vivimos no século XXI. Aos nenos lle gusta maquillarse, tanto como as nenas. Así que se o queres, tan só tes que pedilo este Nadal. Bueno, creo que xa podemos ir parando por hoxe. Esperade, esperade. Fáltanos por ver a sección de disfraces. Encántame este disfraz de Batman. É chulísimo! Eu prefiro o de princesa. Pero na revista aparece un neno co disfraz de superhéroe e unha nena co disfraz de princesa. E que máis dá? Estamos fartas e fartos de xoguetes rosas para nenas e azuis para nenos. De faldas e pantalóns. De profesións de mulleres e de homes. Basta xa de estereotipos sexistas. Nenos e nenas, escollede os xoguetes que queirades. Manciña arriba se vos gustou este vídeo. E non vos esquezades de suscribiros ao noso canal. Vos desexamos dende aquí Un feliz Nadal! O final, xa que a despedida e eso. Bueno, vedes que queda lucidísimo. A ver, a mí me parece. Aquí veño de chulita, non? Non, queda moi lucido, a rapazada lle encanta, pero non sos pequenos, os maiores tamén lle gusta mesturar con croma é moi doado. Nós temos un aula toda pintada de verde, os radiadores, o interruptor, era un antigo departamento que non usaban e nada, conquistamos eso para a radio e para a biblio. Pero podese facer cunha tela, hoxe en día os programas son super doados e os resultados son magníficos. E falando de resultados, non pensedes que a nos o que nos importa moito é o resultado. Tamén unha última idea que sí que me gustaría que vos quedarais é que de todo isto, da igual que a plancha, a táboa de plancharse esa máis pequena e o neno enorme, é o proceso. O importante de todo isto sempre é o proceso, porque o proceso é enriquecedor e a aprendizaxe está no proceso. Se ten un bo resultado, magnífico. Pois o mellor escoitades a nosa canle de ibus cos programas e dicides, pois vaya, programas. Nos dá un pouco igual. Nos intentamos facer o programa ben e facer unha cousa que sea de xeito. Pero se un rapazo fixo, de feito facemos moi poucas repeticións. Porque é unha produción deles. E isto non é un escaparate cara a galería. Non necesitamos alumnado, ni necesitamos... Me entendes o que quero dicir? É un proceso, e o proceso é importante. Esa aprendizaxe é o fundamental. E xa para rematar, que xa teño que rematar, sí, xusto teño 3 minutos outro vídeo. Iban a enseñar outros moitos proxectos, pero xa sabía eu que... Non sei para que fixe unha presentación de 21 páxinas, porque xa sabía eu que non a iba a poder facer. Vos vou a presentar unha cousa que segura... A ver, levantade a man, quen hai daqui do ámbito científico ou que... Bueno, os de primaria todos dades matemáticas. Ámbito científico? Non hai ninguén que dea matemáticas, que dea física, que dea nada. Pero, bueno, a maioría sodes de infantil e de primaria, non? Edades matemáticas, claro, como... Pois vos vou enseñar como, porque ás veces hai moita reticencia ao ámbito científico, da bioloxía, do... Pensamos que solamente para a lingua galega, non? Ou para o programa das letras galegas. Vos vou ensinar dúas cousas importantes. Un programa, que tamén é así unha pequena montaxe, que a montaxe a fixemos un pouco para traela a cando oímos dar unha charla, pero realmente é un programa, é un podcast. Por iso a imaxen tampouco é moi boa, pero bueno.
Un programa do ámbito científico que hai que animarse coas matemáticas, con rapaces e rapazas que teñan altas capacidades. Isto é o resultado dun grupo que traballou no que hai alumnado con altas capacidades e despois tamén uns problemas persoais que axudou moito a radio a que se subsanasen. Entón, vou poñer o vídeo, xa remato e deixo a compañera que me vai matar. Hola a todos los oyentes de A Voz da Mata. Hoy vamos a hacer un programa dedicado a San Valentín que esperemos que os guste mucho. Este programa está hecho por las alumnas de cuarto C, Carmen y Celia al micro y Ana en la parte técnica. Os damos la bienvenida al programa especial con motivo de San Valentín. Díselo con ciencia. Porque la ciencia es para siempre. ¿No estáis hartos de las típicas felicitaciones de San Valentín? La Fundación Española para la Ciencia y la Tecnología propuso en el año 2015 el siguiente hashtag, por el día de San Valentín, hashtag díselo con ciencia. Su lema ese año fue, este año por San Valentín, enamórate de la ciencia. La ciencia es para siempre. Algunos de los tweets que pudimos leer esos días fueron: hagamos aumentar nuestra fuerza de atracción, reduciendo al máximo la distancia que nos separa. Newton era un genio. Si dibujamos dos rectas que se cortan en un punto, diríamos: nuestro amor fue fugaz, no volveremos a vernos. En mis contactos te guardé como vector, porque le das dirección y sentido a mi vida. Clara Grima, matemática y divulgadora científica, de la cual en la biblioteca podéis encontrar su libro Hasta el infinito y más allá, también participó compartiendo los siguientes tweets. Nadie como tú se integra en mis curvas. Te amo porque eres real, tan natural y entero. Me muestras lo racional que es ser irracional, siempre sin complejos. Ya escuchamos cómo se declararía Clara Grima, pero ¿cómo declararían su amor otros científicos como por ejemplo el matemático Alan Turing? Tú descifras mi corazón. La química Marie Curie. Mi corazón irradia por ti. El físico Stephen Hawking. Haces que el espacio-tiempo se detenga. La matemática Ada Lovelace. La vida no computa sin ti. El físico Nikola Tesla. Eres eléctrico. Y nuestra querida alumna de cuarto C, Celia Real dos Santos. Te quiero con todas mis fuerzas. Pero resulta que la suma de todas las fuerzas es igual a 0. Si estáis intrigados e intrigadas del porqué de estas frases, os invitamos a que visitéis la biblioteca e investiguéis sobre la vida y actividades de estos grandes científicos y científicas que está muy interesante. También os invitamos a visitar el aula de Mate 3, Catherine Johnson, en la que podéis encontrar más declaraciones de amor científicas. Bueno, vamos a despedir este programa especial dedicado a San Valentín con el matemático y divulgador Eduardo Sáenz de Cabezón, que fue el ganador en el año 2013 del concurso de monólogos científicos, FameLab España. Hacedle caso, si de verdad queréis declarar vuestro amor. Eduardo ganó con el monólogo titulado Las matemáticas son para siempre, que termina diciendo lo siguiente. Seguro que alguna vez os han dicho que un diamante es para siempre, ¿verdad? Bueno, eso depende de lo que entienda con para siempre. Un teorema, eso sí que es para siempre. El teorema de Pitágoras. Es verdad, aunque Pitágoras haya muerto, claro. Te lo digo yo. Si de verdad lo amas, regálale un teorema. No os olvidéis de decírselo con ciencia, porque la ciencia es para siempre. Y ahora sí que sí, despedimos este súper programa dedicado a San Valentín. Esperamos que tengáis unas fechas amorosas, súper llenas de cariño, bombones, amor, arcoiris. Mucho amor y mucho chocolate para todos. Muchas gracias y adiós. Adiós. Bueno, pues moitísimas gracias. Como... Gracias. Animádevos. Só creo que saquedes de aquí, que vos animedes, que fagades radio, que dende todos os ámbitos se pode, de que o produto non é importante, que o proceso é maravilloso e que podemos darlle cabidas a moita rapazada, sobre todo de necesidades educativas, que a escola deixa noutro lugar, vale? Veña, gracias. Cambiar de sitio. Sí. Sara Cristina de Moforte.
A ver, vamos poñer a... esta presentación. Non quero volver a intentarlo. Vale, gracias. Ben, bueno, eu tiña pensado falar sentada para poder disimular esta chuleta, pero, bueno, para poder vervos a todos, pois falarei así de pé. Ben, eu veño eso do Ceipruling en Monforte de Lemos, os que seades da zona, pois máis conocido como Colexio Novo. Nós somos unha radio moito máis noviña, levamos pois 2 anos funcionando, entón pois non podo falar de da boa experiencia, pero, bueno, pois podo falar o que sei de da boa ilusión e levar outro... darlle outro planteamento. Ben, as posibilidades da radio escolar. Quedamos, cando me chamaron para esta experiencia educativa, pensei en poñerlle un nome, non? Entonces, Radio para Principiantes era unha radio que non é solamente para que o alumnado que está iniciándose neste mundo da radio, non? Sino que realmente a principiante era eu, como principiantes, pois supoño que tamén sodes moitos de vós, por eso vides esta charla e queredes saber un pouco como comezar con isto. Pensei chamarlle Radio para Torpes, así nun principio, pero non quixen ferir sensibilidades, e, bueno, quedou en Radio para Principiantes. Para a miña radio, non sei se se escoita ben, está se movendo isto, así, ben, para a miña radio é un medio, non é un fin. Entón, entendo que a radio non debe servir nunca como un produto para vender a eficacia ou eficiencia académica do noso alumnado, e que debe ser un lugar onde mostrar nosos aprendizaxes, a cultura, para socializar, para integrar o alumnado e un sinfín de cousas máis. Ben, como decía, pois a radio no meu centro pois apareceu, hai 3 cursos académicos a finais de curso. Eu cheguei hai o curso pasado, co cual a radio xa estaba montada, non? Eu era nese momento tutora de quinto de primaria e vinlle que había que a radio tiña moitísimas posibilidades, que podía levar os proxectos de ciencias á radio, que podían ler as creacións feitas na aula, que podíamos usalo para un montón de cousas. Este ano, ao ser coordinadora de radio, pareceume que esta visión que debía cambiar un pouquiño, non? E que debía, de alguna forma, agrupar ou cohesionar, organizar o traballo de moita xente. No meu centro hai 275 alumnos, 30 mestres e, de alguna forma, hai que reagrupar o traballo da aula de moita xente. Dicir que sou coordinadora, pero, gustou moito que dixetes antes. Eu son coordinadora, pero realmente son encargada da radio, porque non teño ningún grupo que coordinar. Teño 1 hora a semana, un trata de facelo o mellor que pode, con moita colaboración por parte do centro, de profesorado e de todos, pero, as horas son as que son, e a vida non dá máis de sí. O iniciar este novo proxecto este ano, planteeime uns obxectivos, non? E estes obxectivos son dos que vos vou a falar hoxe. Unha era que quería programas estables, non solamente falar de programas sobre celebracións. Ao final, nos centros se celebra un día o Día do Entroido e desde todas as áreas se vai celebrando, desde a plástica, desde a música, e se fai unha festa e demais. Ao final estamos sempre sobrecargados con un montón de traballo, con un montón de cousas, e parece como que non damos salido de aí, non? Entonces, trato de compensar, quer dizer, tamén facemos celebracións, obvio, pero trato de compensar e que non sacar un pouco dese traballo, non dicir que non todo ten que ir ao peso, se desde a radio non se traballou o Día do San Maín, non pasou nada, se traballou desde outros ámbitos e sempre se trata de compensar e de darlle cabida a todas as áreas.
Todos na radio, é dicir, tanto maiores como pequenos. Cando falo de pequenos, falo de nenos de infantil. Nós somos un centro de infantil e de primaria. Interese da docencia, tanto de titores especialistas na radio, pois unha das cousas que me pareceu interesante é saber que intereses tiñan cada un dos titores, cada un dos especialistas, pois que para que querían a radio, non? Ou pois, canto querían estar de involucrados na radio, non? Tamén era interesante recoller que intereses ten o alumnado para telo motivado, integrar as familias neste proceso, que tamén os cursos máis altos, pois cuarto, quinto, sexto, tivese un uso autónomo da radio, iso é moi interesante. Un pouco tamén para sacarnos a nos carga, que decir, se eles o saben funcionar e manexar eles solos, pois o profesorado tamén nos saca moita carga deso, ademais de que eles son responsables e iso é necesario. Logo, dotar de contido variado, é dicir, facer programas na radio con contidos moi variados e tamén relacionados coa biblioteca escolar, obvio, porque formamos parte da biblioteca escolar. Outra dos obxectivos tamén que me parecía, bueno, pois necesario valorar era como agrupar o alumnado. Ao ser casi 300 nenos, hai que valorar como os agrupas, se os levas de clase en clase, se os levas con grupos heteroxéneos, é dicir, en que te basas para leválos á radio. E logo, aí ao final, que é algo que me gustaría no futuro, radio en directo, e que de momento non está conseguido, pero andamos neso, vale? É radio portátil, que desde a biblioteca se comprou unha radio portátil, entón se pode facer radio desde calquera parte do centro ou onde sexa. Ben, en relación cos programas estables, un programa estable ofrece moitas cousas, ofrece que os nenos teñan un sentido de pertenencia, porque un programa estable quere dicir que é un mismo programa con un mismo grupo de nenos, polo xeral, non sempre así, pero polo xeral un mismo grupo de nenos, e que se vai facendo cada 15 días, mensualmente, ou con certa frecuencia. Os programas que temos ahora mismo son esos 6, que son Novas Monfortinas, pois é un programía, poño un cachiño, é un programía que fan os nenos de terceiro de primaria, e no que van contando, leva así uns segundos de espabile a isto. En ese programa van contando pois as cousas que van sucedendo no centro. O profesorado sairá a facer o camiño de inverno. Pensamos a sección de novas, deixando caer unha invitación á inauguración da nova biblioteca do centro que terá lugar o 24. Ata a próxima! Ese é un extracto, sí. Despois tamén ofrecen estes programas estables, ofrecen unha estabilidade. Entonces, ofrecen que é máis fácil organizalos. Se hai unha estrutura común, solamente hai que variar esa organización, esa información do medio. Todo queda igual, unha sintonía igual, unha presentación igual, unha despedida igual. Entonces, eso, ao final, nos facilita moito o traballo. É interesante eso de que se facilita moito o traballo, non quere dicir que agora quedemos de vagos, ni nada deso, pero ao final preparar un programa, un guión, a grabación, editalo e demás, se queres que quede moi bonito, pode levar 5, 6, 7 horas, quero dicir, un montón. E ao final é algo que se escoita, salvo esos programas importantes e tal, se escoita unha vez ou se escoita dúas. Entón, tamén ten que valorar canto de interesante é pasar 6 horas editando e gravando un programa para que despois se escoite unha vez ou dúas. Entón, hai cousas que ao mellor é interesante utilizalo, como decía a compañeira, é un medio, un recurso máis, e ao mellor non tanto valorar ese produto no que son os programas continuos. Temos tamén ese outro que é Contiños Pequenos, que fan os nenos de valores de sexto de primaria, os nenos que non van a religión, que, necesitaban practicar un poquinho a lectura, necesitaban practicar moito a lectura, e entonces, o que facían era ler unha serie de contiños feitos para nenos de infantil e recomendaba que esos nenos de infantil que se explicaban que valores ou que cousas se aprendían a través dese conto. En martes científicos, desde a biblioteca, hai unha compañeira que todos os martes
bueno, pois organiza un experimento científico e nada, pois despois ese experimento se leva á radio, explican os nenos de primeiro de primaria pois que ingredientes usaron, como é o experimento, que buscan con ese experimento e demais. Aprende con Nosco, aprende árabe con Nosco, aprende inglés con Nosco, aprende francés con Nosco, eso está todavía en proceso. Nada, os nenos van, buscan campos semánticos de palabras e van dicindo esa información. Bueno, practican idiomas e ao mesmo tempo queda un programa así chuliño. Contos de Boas Noites é un programa que se facía o ano pasado e que temos que retomar este ano e era que as familias, á hora de dormir, lles contaban un conto aos seus nenos. Entonces, nos lo enviaban e despois nos o levábamos á radio, non? E, bueno, é algo... Bueno, había momentos moi entrañables e cousas moi bonitas. E logo temos ese de Datos e Gatos, que está aí como todavía non temos nada emitido, pero é unha idea para facer así dun grupo heteroxéneo de nenos que vayan buscando, así como un récord Guinness de ir buscando información sobre animais e as van dicindo aí, o animal que máis come, cantos kilos come un elefante, bueno, ese tipo de informacións que a eles les gusta moito. E logo tamén traballamos moito, esos días temos un montón deles de patrimonio material, da mellor na ciencia, o Día dos Museos, da Ilustración, Día de Castelao, da lingua materna, da narración oral, das bibliotecas, dun montón deles, vale? Nada, polo Día da Muller da Ciencia, houve aquí unhos nenos. Hola a todos e todas. Somos Sergio. Hola. Aimen. Hola, Pablo. É moi importante na radio sempre presentarse. Vamos a facer un proxecto sobre Greta Thunberg. Greta Thunberg naceu en Estocolmo o 3 de xaneiro de 2003. Interesouse no cambio climático cando tiña 8 anos. Ben, estes días axudan tamén moito como material de aula. Despois isto se pode levar ás aulas, se poden facer comprensións auditivas ou ditados, ou serven como material tamén na aula, non é que algo quede aí tamén no olvido, se pode utilizar. Ben, cando falo de todos na radio, quero decir que todos, desde os máis pequeniños hasta os máis grandes. A importancia de que os nenos pequenos estén na radio é que, ademais de que viven esa experiencia tamén, e melloran a expresión oral, que é algo tamén moi importante a estas idades, é imprescindible se o que buscamos tamén como un obxectivo que sexa o uso autónomo da radio. Cantos máis pequenos estén usando a radio, máis fácil é que de maiores tamén utilicen a radio. Que poden facer os nenos pequenos? Poden responder a preguntas cortiñas sobre algún tema, ir a contar coas familias, dicir poemas, facer cancións. Tamén é moi bo que interactúen os maiores cos pequenos, porque os maiores síntense importantes e os pequenos aprenden dos maiores, que é como realmente se aprende. Despois, para facer grabacións, para facer programas con eles, varía un pouquiño cando traballas con nenos máis maiores que con nenos máis pequenos. Por exemplo, con nenos maiores, primeiro se traballa sobre un guión, o guión a veces o traballan eles, a veces o das ti e eles o van lendo. Despois na radio practicas un pouco, a entonación, a leitura, esas cousas, e depois xa gravamos, editamos, e, o ideal xa sería que gravasen e editasen eles. Eso sería estupendo. Cos nenos máis pequeniños, claro, non funciona así. Cos nenos máis pequeniños, a veces ven todos xuntos. Entonces, eso xa exige que as profes de infantil que os preparen, se é un poema, que os preparen un pouquiño. Se veñen así por grupiños, ao mellor se poden preparar na radio. Logo na radio se fai como un simulacro do programa, e finalmente se grava e se edita moito, porque hai moitos huecos libres, moitas cousiñas, entón, convén editalo bastante, e ten uns resultados tamén moi simpáticos. Temos aquí un fragmento do Día dos Namorados, que fixeron todos os nenos de infantil, este é solamente un fragmento así do comezo. Ai, como me gustan os bicos da madriña, que ricos os bicos, que ricos. Hola, nenos e nenas.
Hoxe o día dos namorados. Que para vos o amor? Para mí estar con mamá, papá, Bruno. Bueno, vos imaginades unha serie toda de enumeración de todos os seres queridos. Bueno. Despois tamén outra cousa importante é saber eso, o que dicía antes, o interese da docencia. Entón é interesante, parece un pouco violento de entrada e preguntarlle a xente pois, canto quer involucrarse en radio, cantas horas que vai dispoñer, se vai facer algún guión, se non vai facer e demás, pero é necesario para saber como organizar o traballo, porque non é o mismo que 3 ou 4 persoas estén dispostas a elaborar un guión a que non o queira facer ninguén, ou a que haxa xente que lle de medo ir tocar os aparetitos da radio, ou xente que este disposta a aprender. Todo iso é importante sabelo. Entón, pois hai que preguntalo, sin máis. Entón, bueno, se descubren cousas, xente que manda toda... Bueno, dame a sensación que se me escoita raro, pero... Ben, sí? Ok, vale. Xente que manda pois, a toda a clase xunta, que manda grupos, xente que cree que só manda os que se portan ben, bueno, cada un, pero vale, que estas cosas tamén pasan, xente que quere momentos puntuales solamente, xente que quere facer programas habituales, pois, ao acabar cada tema, usos variados, xente que lle gusta expoñer as creacións feitas en clase, xente que gusta ler proxectos, xente que gusta investigar, bueno, cada un, en cada centro, verá unha lista así moi diferente. E nada, e despois, diferentes modos de implicarse, pois tamén hai, pois como vos decía, quen escribe os guións, quen non, quen... Bueno, pois diferentes modos de implicarse. Logo, en relación con outros proxectos do centro, temos moita relación eso cos proxectos feitos desde a biblioteca. Todos eses mártires científicos, como vos comentaba, bueno, esas 3 fotos correspóndense cos mártires científicos, están aí eses primeiros facendo un experimento, un fluido non nitionano, unha cousa así, logo estes de lámpara de burbullas, e estes nenos de lámpara de burbullas aí tan pequeniños, fixeron logo este programiña. Connos a Manar, Buenos días. e Javier. Buenos días. Buenos días. Alumnos de primeiro A que veñen a contarnos como foi a súa experiencia na realización dunha nova actividade de experimentación dun dos martes científicos que, como sabedes, temos na nosa biblioteca. La luz de tu mirada, el merenguito de mi fe. Ay, mírate, para mis pies. Hola, mami. Podes decirnos como se chama o experimento que fixestes vos na biblioteca? Lámpara de burbullas. Hola, Javier. E ti podes dicirnos que cousas necesitamos para facer esa lámpara de burbullas? Agua, colorante, aceite e pastilla. Bueno, son eso, nenos de primeiro de primaria, vale? Tamén temos eso, recomendacións lectoras, que tamén trouxen, bueno, non sei se nos dará tempo escoitar todo o que trouxen. Bueno, pois os nenos recomendando os libros que lles gustaron do itinerario lector da biblioteca. Que non podes hacer siempre lo mismo e que non te encierres, sino que descubras mundo, porque eso es lo bonito de la vida. Juan, ¿qué crees que lección nos enseña Wonder? Que no hay que discriminar a la gente por cómo es ni tratarla peor. Ben, logo, eso, traballos de aula, proxectos de traballo, trabalínguas, lectura de poemas, bueno, e todo tipo de proxectos que temos. Temos tamén aí outro audio, pero xa non me vai dar tempo a poñelos todos, así que algún o vamos a saltar. Ben, intereses do alumnado. O importante é escoitalos. Vale, iso é fundamental para saber que é o que lles interesa e o que non lles interesa. Como son moitos, pois claro, escoitalos a todos é complicado. O bo é que, digamos que, o seu maior interese é ir á radio. Entonces, pois, formar grupos para ir á radio e poder estar ali facendo programas, pois, xa é como interés máis grande. Entonces, pois, dá un pouco igual que temática se faga.
Se dan alternativas, tamén se lles dá formación motivos moito. Veu este ano Damián Alonso de Ponte nas Ondas, delle formación aos nenos de cuarto, despois tamén veu Antía Fernández Leal e Sonia Rodríguez de Radio Voz, tamén, estamos aí nesa foto de feito, e lles deu formación aos nenos de quinto, e despois gravaron un programa que saiu en Radio Voz, en directo, outra semana, non? Temos aquí tamén. Tiña relación tamén co proxecto de centro que é sobre o tren este ano na biblioteca. Entonces, fixemos un programa en relación con ese proxecto. Un deles, o aspecto histórico, e outro, a vida laboral dunha muller con raíces monfortinas. Lembrade que acabamos de celebrar o 8 de marzo, Día da Muller Traballadora, e non podían faltar alusións a este tema. O tren de Monforte ten un longo percorrido histórico. Como ben sabedes, vai nos contar Diego, o que investigou sobre este tema. Bos días, Diego. Bos días, Ángela. O primeiro percorrido cunha máquina de vapor na capital de Lemos fixo en xuño de 1882, entre as Altas e as Cruces. Sabemos isto por unha carta manuscrita dun médico monfortino chamado Evaristo Rodríguez, alcalde lá polo 1909, que narra a chegada da caldeira a vapor nun carro. Ben, e despois, outra parte importante é integrar as familias. As familias siguen vídeo despois por WhatsApp, cada un destes programas, para que un escoite. Pero, hai que tamén tratar de integrarlos de outra forma, non só como radiointes, non? Estamos tamén traballando un pouco neso, cos contos de boas noites, con que veñan contar contos ali á radio. Tedes aí, se queredes, un código QR cun enlace a un conto das familias, vale? Ahora non me funciona a mí. Uso autónomo da radio. Ben, puxen estas dúas, é un vídeo e unha foto, nese vídeo, podedes comprobar. Este é un vídeo do ano pasado, de cando empezamos a facer os primeiros programas de radio. Con eses primeiros programas de radio, eu tiña que poñerme a presentalos, eles costaba moito arrancar, había que ir sacando esas preguntas. Ben vedes que se están... moito, esas cousas, esos primeiros contactos que costan un pouco, non? En cambio, na foto da dereita, vedes que están aí, xa unha na parte técnica, outros sentados, aí todos erguidos, levando un programa dunha forma super seria, non? Ben, convén buscar autonomía, tanto na parte oral como na parte técnica. Na parte oral, elaborando guións, pensando programas tipo, temáticas para un programa. Iso é moito traballo de fondo, hai que traballar nas aulas. Hai rapaces que o fan dunha forma casi natural, pero outros nenos hai que botarlles moita man. Logo tamén é moi importante esas boas maneiras na radio. Na radio un se saluda, se presenta, espera a súa quenda de palabra, ten un tono de voz adecuado, ten que ser amable, ten que ser respetuoso. Todas esas cousas se traballan tamén moi ben na radio. E son a parte necesarias na vida. Logo hai tamén moito traballo por detrás, ese de investigar, buscar información, crear contido, e eles solos poden facer, co seu impulso, debate, recomendacións lectoras, lecturas de libros, e un sinfín de cousas que, a radio dá moitas posibilidades. Ben, contido variado, non sei como vou de tempo. Madre mía, vale. Contido variado. Temos aí programas informativos, como, por exemplo, que escoitastes antes, de Novas Monfortinas, que son das noticias da escola, o superprograma dos volcáns, que, trae aí un fragmento, xa non vos lo poño. A raíz do acontecido ano pasado co volcán de La Palma, eles despois facían unha entrevista a un vulcanólogo, que era un deles, e explicaban todo, como se forman os volcáns, porque se entran en erupción, todas esas cousas, non? Entrevistas, fan entrevistas a verdade que é maravilloso porque se pode entrevistar a calquera, a persoas do centro, persoas de fora do centro, veu o alcalde, veu a xefa territorial, viñeron escritores, veu, exprofesores,
deportistas, veo moita xente a ser entrevistada. Logo tamén programas sobre algún aspecto da lingua, pois, por exemplo, sobre a lingua nai, sobre bueno, pois, trabalinguas, bueno, cousas que se fan nas clases de lingua tamén, non? Hai programas educativos, como, por exemplo, bueno, trouxemos un fragmento da Teleeduca, bueno, vou poñer un cachín. Sobre canta televisión debes ver ao día, eu creo que 1 hora. A tele está moi ben, porque é divertida, entretén moito, pero tampouco vou vela todo o tempo, xa que pode lastimar os teus ollos. Todo o que sale na televisión non é verdade. Hai políticos que din mentiras para o seu propio beneficio. E claro que poderíamos vivir sen tele. A tele non é imprescindible. Poderíamos facer outras máis cousas para divertirnos, como sair ao parque, xogar cos nosos amigos ou coas nosas mascotas, pasear, etc. Sergio, cales son as túas conclusións? A miña opinión é que a televisión deberíase utilizar pouco para controlar a adicción. Tamén eu digo que os nenos de 3 a 7 anos poden ver Clan, porque para eles é educativo. Cada un ofrece a súa opinión, non? Ben, pois eso, hai moitos programas educativos, aprende inglés connosco, aprende árabe connosco, programas musicais, pois no que se fala pois de algún compositor e demais. Busco tamén que sempre haxa un contido musical alternativo, vale? Para que non escoiten sempre o mesmo e sempre o reggaetón e sempre esas cousas, pois se ofrece tamén desde a radio pois algún outro estilo que, bueno, pois que non está de máis coñecer, non? Temos tamén de días conmemorativos, programas literarios de lectura de poemas, contos e demais, curiosidades, como, bueno, pois ese de datos e gatos que vos contaba, ou ese que pon fragmento Perú-Marrocos, bueno, pois que un neno que chegou de Perú tiña moita curiosidade por saber pois como eran os xogos, como eran as escolas e demais, e o que era de Marrocos, pois que comentaba tamén como eran en Marrocos. Entonces, pois iban preguntando os dous e era, bueno, pois un programa así interesante. E logo, bueno, pois programas nos que explica algún proxecto centro de clase. Si entrades nese audio de Manola Porto, bueno, é unha locutora de Onda Cero Monforte, maravillosa, que entrevistamos e, ademais, nos deu moitísimos recursos, moitísimos consellos para a radio escolar. Entonces, bueno, se alguén ten interés, bueno, eu recomendo. Ben, cando falamos de agrupamento de alumnado, claro, temos eso, moitos alumnos e os temos que, buscando con que finalidade queremos facer algún programa, pois temos que buscar que alumnos metemos nese programa, vale? Entonces, temos nenos e nenas que precisan mellorar a expresión oral, en xeral. Pois nenos porque estaban un pouco estimulados, nenos pequenos, nenos que, bueno, pois que teñen dificultades ou que teñen moita timidez por causas variadas, non? Nenos que necesitan mellorar a lectura. Pois hai nenos que ou venen de outros países ou teñen dificultades e necesitan, simplemente non é a expresión en sí, senón mellorar a lectura, teñen problemas coa lectura. E, de feito, ese Contiños Pequenos naceu desta agrupación. Vale, nenos que precisan mellorar a expresión galego en castelán. Temos nenos moito alumnado estranxeiro, moitísimo. Entón, hai nenos que necesitan vir á radio para mellorar pois a fala, sobre todo en galego, pero incluso algún en castelán. Nenos moi intelixentes que tamén necesitan pois un estímulo e pois poder buscar información, poder falar de cousas que entre eles lles interesan, o mellor. E logo, grupos heteroxéneos de traballo dentro da mesma aula, no que se compensen dificultades. Hai nenos que, ao mellor, de entrada que sea moi difícil, pero xunto con outros nenos que teñen máis habilidade social ou lingüística, pois teñen un primeiro contacto coa radio aí e despois poden ir pola súa conta noutro momento. E logo, grupos heteroxéneos de traballo entre aulas, que claro, é ideal porque é a vida mesma, pero é difícil. Pero, bueno, ás veces que se fixo, deu moi bo resultado. Obviamente, estes grupos non se etiquetan, vale? Un organiza estes grupos mentalmente e despois busca outros parámetros para buscar un obxectivo para o programa. Dice, oxe, voume levar os listos e, bueno, vale. Esos son grupos que un fai mentalmente, pero despois, pois, non.
Bueno, vou poñer este. Xa non teño tempo. Queres coñecer un novo idioma? Vas visitar algún país de fala árabe como por exemplo Marrocos? Estás interesado en coñecer algo máis da cultura árabe? Entón, este programa é para ti. Nel poderás aprender palabras básicas en árabe. Comezamos? Vale, Aya, comezamos. Chámome Yasmín e traigo unha lista temática de vocabulario. Para isto preciso a axuda de Sara e Aimen. Bos días, rapaces. Bos días. Bos días. Empezamos cos xeitos de saudar. Selem. Hola. Kidir. Como estás? Eshtidir. Que faz? Finkina. Donde estás? Shokran. Gracias. A idea non eles consideran, eles fano para que os radiointes aprendan árabe. Realmente nós o facemos para que eles aprendan galego. Vale, entón, os obxectivos non sempre teñen que ser os mesmos para que un programa salga ben. Vale, xa estou na última. Se me deixades resumila. Vale, radio en directo e radio portátil. Temos aí un programa, como o programa Estrela, que foi o programa de cando se reabriu a biblioteca. Trae aí algo, non nos vai dar tempo a escoitalo, pero, bueno, tédelo nese código QR, quen queira entrar en Radio Forte, que é o nome da nosa radio, pode escoitalo. Nada, foi o máximo que chegamos en radio en directo, que foi un falso directo, no que durante toda a mañá se foi comentando as actividades que se iban facendo, músicas moi longas, entre entrevistas e demás, como na radio de verdade. Dura 50 minutos, aínda que se grabou desde as 9 da mañá hasta as 2, e aínda se editou pola tarde, decir que todo leva moito tempo. Nada, e aí se fala dun montón de cousas relacionadas co Día das Bibliotecas e coa Biblioteca de Centro. Nada, tamén temos unha radio portátil, como vos decía antes, que se usou de momento desde a biblioteca, pero que vamos a utilizar desde algún outro lugar, en algún momento. Nada, sinto pasarme un poquinho do tempo. Moitas grazas pola vosa atención. Tedes tamén aí todos os podcasts de Radio Forte. De todos modos, xa sabedes que vades a ter todas as presentacións e os vídeos colgados en RedeB. A ver, quedannos 5 minutiños, se alguén quere facerlle algunha pregunta ás compañeiras, algo que diga, bueno. E se non xa vamos... Dime, sí? Sí, sí. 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 A ver, sí, mira, non, precisamente as compañeras viñeron a falar dun programa que está dentro da asesoría de bibliotecas que se chama Radio na Biblio e que podedes solicitar, que suele salir en setembro, outubro, verdade? Solicitádelo, vale? Sí, a ver, evidentemente solicítase, pero hai unhas plazas limitadas. Vale, quero decir, cada ano hai unha convocatoria con as plazas limitadas, hai un orzamento e hai unha formación, igual que dixeron as compañeiras, o orzamento é para comprar o material e tamén se vos pode dar asesoramento sempre que o pidades, e despois a formación vais a adaptar, porque hai diferentes obradoiros, o momento no que estedes no tema da radio, é dicir, hai persoas dentro dos obradoiros que están máis centradas na parte técnica, sí, e outras que xa están máis centradas no aspecto de que tipo de programa quero facer, ou incluso de expresión oral, por exemplo, creo que nos obradoiros tamén os da charopita. Entonces, quero dicir, dependendo do momento no que estedes, pero tamén hai centros que están tan interesados que do seu propio orzamento compran a emisora e van facendo programas, vale? Entonces, isto era como, mirade, tedes esta posibilidade que explotar dentro da biblioteca escolar, vale? E, bueno, desde a asesoría se pode inscribíndose ou solicitando este programa, sí? Bueno. É uns 1.100 euros, con 1.100 euros creas unha dotación bastante potente. Sí, a dotación davos, primeiro ano davos de sobra para comprar todo o que necesitedes para a emisora, vale? Dan 2.000 euros. Bueno, pois agora vamos entón a sala Obradoiro. Quería que la chica fala unha cousa. Perdón, é que... Bueno, pois preguntas. Pero bueno, poñedevos en contacto con ele. Sí.